Este 2015, Oídas Letras Galegas dedícaselle a Xosé Filgueira Valverde, o último gran polígrafo da nosa cultura e tamén un dos ilustres máis sobresaíntes do século XX. Xosé Filgueira Valverde naceu en Pontevedra o 28 de outubro de 1906. Xa de moi novo manifestou un gran afán pola cultura. Así, con tan só 17 anos, colabora con outros ilustres como Castelao, Cotarelo Vallador ou Buz Abrei, na Fundación do Seminario de Estudos Galegos, unha das grandes institucións culturais da Galicia da Preguerra, xunto coas Irmandades da Fala e Grupo Nos. Alí dirixirá a sección de Historia e de Literatura ata 1936, data do seu desmantelamento. Filgueira Valverde participou na creación do Museo Provincial de Pontevedra, que xorde o 30 de decembro de 1927, para dar continuidade e importante labor que realizaba a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Valverde presidirá esta institución entre os anos 1940 e 1986, sendo a súa contribución máis destacada á cultura galega. Atopámonos aquí, diante do Museo de Pontevedra, para entrevistar o seu actual director, Carlos Valle, que nos falará de como era a situación da cultura e do propio museo cando Filgueira Valverde foi nomeado director desta entidade. Era difícil a cultura como era difícil a vida en aqueles momentos. Inmediatamente despois dunha guerra, ademais dunha guerra civil que produce unhas fracturas moi densas e moi intensas, evidentemente facer cultura, facer calquera actividade era complicado. Que papel desempeña o museo? O museo neses momentos é como un faro en materia cultural, pero un faro que ten prestancia, que ten prestigio, que ten trayectoria, porque ainda que o museo abrise as súas portas únicamente 11 anos antes, no mes de agosto, a véspera da peregrina, en 1929, o museo nacera para continuar o labor desenvolvido desde 1895 pola Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Por lo tanto, hai unha trayectoria. De feito, Filgueira, nomeado director inmediatamente despois do falecemento de Casto San Pedro. Non exactamente o mesmo día ou o día seguinte, porque cando morre Casto San Pedro en abril do ano 37, Filgueira está en Lugo, era catedrático de Lingua e Literatura Española no Instituto de Lugo, regresa no outono do 39 a Pontevedra e inmediatamente despois da súa chegada, cando se vai producir ese nomeamento, primeiro en funcións, un par de anos despois xa con carácter definitivo. O museo vai ser a partir deses momentos, a partir dos anos 40, sobre todo o grande aglutinador da cultura pontevedresa, en moitos aspectos vai ser tamén un referente para a cultura galega en xeral. Por que? Porque desde un principio e continuando esa tradición da arqueolóxica, o museo non só se dedicou a recoller o que podían ser materiais específicos para un museo, es decir, obxectos susceptibles de ser expostos. O museo concíbese como un centro de investigación e, polo tanto, aquí teñen cabida todo tipo de actividades, empezando porque se dota dunha infraestructura precisa para poder investigar. Baixo a dirección de Filgueira Valverde, o Museo de Pontevedra comeza unha gran expansión. As súas instalacións irán aumentando progresivamente, agregándose tres novos edificios. O edificio inicial é o de Castro Monteagudo, que data de 1760. É o único que pertencía ao museo cando Filgueira Valverde é nomeado director. Mención aparte merecen as ruínas de San Domingos, que xa pertencían á Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, que iniciou en 1889 as xestións para que se declarase Monumento Nacional.
Tamén aumentan de forma notable as mostras que nel se recollen, constituindo un formidable conxunto de pezas de carácter histórico, artístico e etnográfico que mostran a evolución das artes galegas dende a súa orixe ata a actualidade. Merece unha mención especial a adquisición do legado de Castelao polo Museo de Pontevedra, grazas á iniciativa do propio Filgueira Valverde que impediu a súa dispersión tras seren incautados todos os seus bens polas autoridades da ditadura franquista. De todos estes cambios, fáronos Carlos Valle. Cando Filgueira accede á dirección, tiña, ademais das ruínas, só un edificio, o Castro Monteagudo. Nos anos 40 incorpora o García Flórez, nos anos 60 Fernández López e nos 79 comezan as obras de reacondicionamento do que hoxe é o edificio Sarmiento, en aquel momento era o hospicio, o fogar provincia. Que sucede tamén despois? Bueno, a min xa me colle a etapa de consolidación do edificio Sarmiento, a ampliación desta mazá, deste edificio onde estamos agora, aínda que está unido ás outras partes, porque era unha mazá, por tanto, hai unha continuidade. Sin embargo, esta parte xa se fai comigo e, sobre todo, a miña intervención concreta se materializase co proxecto do sexto edificio. A labor do museo é fundamental na conservación da cultura de Pontevedra, non é así? Sí, claro, non só de Pontevedra. Evidentemente, Pontevedra é prioritario. Nacemos, como dicía antes, para continuar o labor da Sociedade Arqueolóxica. Hai moitos monumentos en Pontevedra que se conservan grazas a eles. As ruínas de San Domingos, grazas a todo ese colectivo, pero moi en particular a Castro San Pedro, se conservan hoxe. Nos anos 80-90-19 existía un proxecto de derrubalas para ampliar aínda máis o que hoxe Montero Ríos e Alameda. Sí. Pero aí hai un momento que clave é que se consiguen paralizar, o proceso estaba prácticamente a punto de comenzar a demolición total de do que quedaba do antigo convento dos dominicos. Pontevedra posúe unha zona monumental moi ben conservada. Boa parte de culpa ten a Xosé Filgueira Valverde, que a comezos da década dos 60 foi alcalde da cidade, mentre noutras vilas e cidades as aberracións urbanísticas eran constantes destruindo unha boa parte do patrimonio que se conservaba. Contar cunha persoa que mostraba gran sensibilidade pola cultura foi crucial para conservar o casco histórico de Pontevedra. Ben, que papel desempeña Filgueira Valverde na protección do patrimonio pontevedrés? Se conserva en gran parte, en boa medida, o casco histórico do que tanto presumimos, porque a fronte da alcaldía estaba unha persoa con sensibilidade, evidentemente, que era el como alcalde o que conseguiu que non se destruíse o casco histórico da cidade. É un dos seus máis importantes legados a esta cidade, evidentemente. Que de muralla para dentro non deixaba tocar nada. A normativa impedía, pero sabedes que moitas veces hai normas que ten que aplicarlas mira para outro lado. Sí. Eso é habitual, relativamente. Oxe menos, pero evidentemente nos anos 60, incluso 70, podía ser máis frecuente. Coincide con que el cociñeiro é frade e, polo tanto, existindo unha normativa, el aplica esa normativa de referencia e é o que posibilita que hoxe todos podamos presumir do casco histórico. E como foi a súa primeira toma de contacto co museo? É dicir, como se sentiu vostede cando Filgueira Valverde o elixe para traballar no museo con tan só 15 ou 16 anos? Antes, eu fui un alumno colaborador con 12. Con 12. Ocupábase... Eu facía con 12, 13 anos, cando era alumno colaborador, pues, o que facían todos os alumnos colaboradores. Colaboraba en labores de biblioteca, podía ir a unha excavación, guiaba. Uh-huh. Era neno guía. Pues, sí. Que viñan visitas e pues, acompañábamos a esas visitas cos coñecementos que tiñamos. E cando non os tiñas, pues, tratabas de sair como boamente podías das preguntas que che facían. Era moi, moi especial, pero sentíaste parte dun todo, dun gran colectivo, e sobre todo o feito de que foses elixido, porque non tiña ningún secreto. Don Xosé buscaba e convidaba para que se pasasen por museo os alumnos que destacaban no instituto. Ese era o filtro. Sí. Ese era o filtro.
non era un calquera, era un home moi importante. Que, alcalde Filgueira, pues, na época na que eu estudo no instituto, era, entre outras moitas cousas, era alcalde de Pontevedra, pero tamén era, neses momentos, era director do museo e director do instituto. Sí. E outras cousas fora de aquí, non, pero só en Pontevedra, ser a vez alcalde, director do instituto, director do museo, parece que eso era ser moi importante.